A aprobación inicial do suplemento de crédito por importe de preto de 878.000 euros con cargo ao remanente de tesourería figuraba como principal punto da orde do día da sesión ordinaria celebrada pasada tarde. A proposta saiu adiante co apoio de todos os edís, agás o non adscrito Juan Luis Furones, quen alegou falla de previsión do Executivo por non ter incluído estas partidas no orzamento, punto no que tamén coincidiron os restos dos grupos da oposición. Que para aprobar un suplemento de crédito financiado cos ahorros dos vecinos, que o queso remanente, el gasto ten que ser urxente e imprevisto. Non poder demorarse o ano seguinte, pero a revisar as partidas que traen hoxe, pois a maior parte non son urxencias imprevistas, é unha xestión a base de improvisación. A proposta do Goberno contempla obras en saneamento nas distintas parroquias por valor de 200.000 euros. A primeira fase da pavimentación e abastecemento na Avenida de Ferrol por 150.000 ou unha partida de 145.000 para a mellora do sistema de climatización da Escola Infantil Municipal. É que no informe que se nos dá da xustificación de necesidades de reparación do sistema de renovación de aire e climatización da escola infantil se nos fala de que nenos de entre 0 e 3 anos están entre os 26 e os 38 grados. Esta situación xa se coñecía, isto se podería haber adiantado en tempo. O mes pasado debatíamos a necesidade de mellorar a pavimentación da estrada de Ferrol, da avenida de Ferrol, unha das principais vías de entrada e saída do Concello de Ribeira. E vostedes dicían que, evidentemente, aprobouse esa proposta e dicían que había que facer máis. A min gustaríame salientar, non, que durante os 2 anos e medio que nos tocou presidir o Goberno de Ribeira, pois destinamos 1,5 millóns de euros a pavimentacións, non só no centro urbano, senón tamén en todas as parroquias. Necesidades, por tanto, que a veciñanza nos pedía e que a nosa planificación e o traballo feito pois permitiu mellorar un bo número de estradas en todo o Concello. Inclúese tamén unha partida de 100.000 euros para unha nova edición dos bonos Ama Ribeira e outra de máis de 104.000 para gastos imprevistos de persoal. Os bonos Ama Ribeira que os trouxemos nós agora que estamos no goberno fai 10 meses, xa os trouxemos e volverémolos a traer tamén para que a xente compre no comercio local e gaste no comercio local. Xa sabemos que vostede é máis usuario de grandes superficies, nós non, nós gastamos no comercio local. Outras partidas menores destinaránse a investimentos en instalacións deportivas, a adquisición de maquinaria para a Brigada de Obras e Control de Tráfico, arranxo das eficiencias no alumeado do centenario ou organización de actividades deportivas e accións de dinamización comercial. Como é o material de control de tráfico, ese radares pedagóxicos para conseguir pois ese calmado de tráfico en zonas nas que pois sabemos que estamos tendo moitas demandas veciñais e aparte que hai incidencias. Vamos a arranxar tamén pois esas deficiencias que hai na iluminación do parking do centenario. Outros puntos que figuraban na orde do día e que tamén saíron adiante foron a adhesión do Concello á Rede Española de Capitais da Cultura ou a redacción dun regulamento municipal para o control de estacionamento de autocaravanas.